A sétima xornada da preferente deparou emocións encontradas para os equipos do Barbanza. O Puebla logrou un empate agónico contra a Vitoria, mentres que o Cidade de Ribeira sufriu unha dura e crueldosa derrota en Ordes. Baixo unha intensa choiva, o Puebla conseguiu arrincar un empate a 1 ante o Victoria na Alta. Foron os de Chofri os que levaron o peso do encontro, pero a primeira ocasión clara foi para os coruñeses. Ronquete, tras un encontro con Juan García, tivo unha oportunidade clara, pero o disparo cruzado foi fora por moi pouco. Non obstante, foron os visitantes os que se adiantaron no marcador. A media hora de xogo, Alberto Benito aproveitou un balcón que se paseou pola área pobrense e abriu o marcador. Na segunda metade, o Puebla volcou todo o seu xogo buscando a igualada. Chiño, no minuto 80, rozou o gol cun disparo dende a frontal, que se foi fora por moi pouco. Finalmente, no minuto 89, a piques de rematar o partido, chegou o empate dende os 11 metros. Bendaña non fallou a pena máxima e selou o empate que, malia ser sufrido, foi moi celebrado pola afección local. Pola súa banda, o Cidade de Ribeira viviu unha xornada amarga na súa visita a Ordes. O equipo de Manuel Ángel Pena, que fixo un bo partido, sufriu unha derrota por 5-1. Os locais marcaron 2 goles nos primeiros 25 minutos, cun xogo directo e veloz que sorprendeu aos barbanzáns. Aínda así, antes do descanso, Viturro recortou distancias para a Cidade de Ribeira, o que deu esperanza aos seus visitantes. Na segunda parte, o equipo de Pena tivo varias ocasións, pero as intervencións do porteiro local foron clave. Xa nos últimos minutos, o Cidade de Ribeira viu como o marcador se desbordaba. 3 goles encaixados no tramo final deixaron un resultado excesivamente abultado para o que se viu sobre o campo. Unha dura xornada para os de Manuel Ángel Pena, que non reflectiu o esforzo e a calidade que mostraron sobre o terreo de xogo. Así, o Puebla quedou co empate ante o Victoria, mentres que o Cidade de Ribeira viu escapar un resultado merecido en Ordes. Ambos equipos seguirán loitando coa esperanza de mellorar os seus resultados nas próximas xornadas.